Nace en Ribeira a primeira edición do concurso de debuxo Monse Noia Vázquez, a iniciativa das compañeiras desta docente do Colexio Galaxia, que falecía repentinamente o pasado mes de novembro. Esta homenaxe parte do grupo de profesorado que teñemos moito cariño a nosa compañeira, que deixounos repentinamente moi cedo, e vímonos na necesidade de facer unha homenaxe a ela pois como máis lle gustaría. Ela era unha persona, aparte de ser moi boa profesora e moi boa persoa, era unha persoa que lle gustaban moitísimo as manualidades, o debuxo, e sempre pois enchía os pasillos cos seus murales, sempre era partícipe de todos os disfraces de carnaval, de todo o que implicase a decoración do centro. O certamen a súa memoria está dirixido ao alumnado de todos os centros educativos do municipio, que deberán presentar as súas propostas entre o 6 e o 15 de outubro. As obras serán de temática e técnica libre e deberán estar escritas en galego no caso de incorporar algún texto. Establécense 3 premios de 150, 100 e 50 euros en vales de compra no comercio local. Poderá participar todo o alumnado dos centros de ensino de Ribeira coas súas obras e para animar a participación decir que se entregarán 3 premios de 150, 100 e 50 euros en bonos de compra no comercio local e que a obra que obteña o primeiro premio será ademais motivo central dun cartel do Concello de Ribeira. A entrega de premios terá lugar o 27 de novembro.